Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Adegas Terra da Sorei vende dar un paso vital na súa andaina como firma comercializadora de viños. Tras 8 anos como agrupación de interese económico, acaba de anunciar a súa transformación en sociedade limitada e adquisición da adega Castro Baroña. O ente, que naceu como unha unión de adegas familiares para poder exportar as súas elaboracións, convértese deste xeito nunha empresa que poderá centralizar a elaboración dos seus viños nunhas instalacións coa máis avanzada tecnoloxía. Desde fai tempo andábamos coa idea de ter unha adega propia, pasar de traballar en rede e en alugar unha adega propia da sociedade a ter xa un paso que sería ter unha adega e, ademais, en esa adega elaborar as marcas de Terra da Sorei e mismo as marcas e os viños que os socios elaboraban hasta ahora nas súas adegas familiares. Adegas Terra da Sorei SL reúne a 6 socios. Adegas Vieites, Terra de Sisán, Reixas Negras, Xets Vigal, Elizabeth Castro e Ramón Trigo da Porta. A empresa conta cun consello de administración presidido por Roque Durán, con Lino Rodríguez como vicepresidente, Ramón Trigo como secretario e os vocais Elizabeth Núñez, Tino Pintos e Carmelo Vieites. O equipo técnico está formado por Marcos Escudeiro como xerente e Jorge Herbella como enólogo. Somos xente que estamos no sector desde o comenzo da denominación de orixe de máis de 25 anos e entre nós temos a honra de ter xente que cando non existía a denominación de orixe xa elaboraban, xa tiñan premios e hoxe quero ter aquí sobre todo, entre nós tamén está, sempre digo que Moncho Pintos, que é o primer profesional que viveu exclusivamente do albariño no mundo, porque foi o primeiro que viveu en Cambados. Coa compra de Castro Baroña, Terra da Sorei pasa a dispoñer dunha capacidade de produción de 300.000 botellas anuais, podendo duplicarse nun futuro só engadindo novas cubas, sen necesidade de obras. Nestes intres xa están elaborando nas novas instalacións a colleita do 2015 e xa teñen comprometida a venda do 75% da súa produción. Chegamos a acuerdos con importantes importadores de viño en Estados Unidos, con presencia en 50 estados, con forte presencia en Inglaterra, Escocia e Irlanda, con presencia en Bélxica, Holanda,
Xapón, estamos dando os primeiros pasos como sitios como en Canadá e outros lugares. Si eso era importante, unha presencia internacional. Si desde fai un ano estamos consolidando a nosa presencia en grandes superficies como é Alcampo e Carrefour e seguimos con nosa línea de distribución na hostelería, a ese nivel dos acordos internacionais con Alcampo ou Carrefour, o máis importante que eso é para nós o acordo comercial nos que hoxe aquí queremos visualizar. Pero os viños de Terra da Sorei non serán os únicos que se elaboren nestas instalacións. A empresa tamén ofrece a posibilidade ás adegas que conforman o grupo de elaborar aquí as demais marcas que comercializan e acordou cos responsables de Castro Baroña que tamén o seu albariño homónimo se poida seguir producindo nesta adega. Pienso que es un buen acuerdo en principio y efectivamente, como dice Roque, quizá lo más importante sea lo que esté por venir, que esa colaboración fructifique, que seamos capaces de entendernos bien y que hagamos que esta bodega siga elaborando no los 300.000 litros, sino muchos más, cientos de litros. A partir de ahora e nos próximos meses e poucos anos vamos a un acordo que vai a mobilizar máis de 2 millóns de euros e que estamos mobilizando en torno a 2 millóns de euros. E iso é bo para o sector e é un acordo que facilita, non só é adquirir unha adega, é vender viño, é comprar viño, é mobilizar, non? ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O 8 de novembro celébrase en toda Europa o Día do Enoturismo. Como ven sendo tradición, a Ruta do Viño Rías Baixas xunto co Concello de Cambados deseñaron un programa de actividades que se alongarán durante 4 días, no que se conxugan propostas novidosas con outras que se veñen consolidando grazas á súa elevada demanda. Entre as iniciativas inéditas, un taller de memoria sensorial dirixido a persoas invidentes. A ruta, integrada na Guía de Enoturismo Accesible de Predif, pretende abrirse cada vez a máis público, dai que por vez primeira en Galicia se ofreza esta actividade que deseñaron en colaboración coa ONCE. La idea es que el conocido sumiller Nacho Costoya les descubra la experiencia atractiva de cómo catar vinos Rías Baixas. Tendrán una hoja de cata en braille, podrán tocar etiquetas, contraetiquetas de algunos de nuestros vinos que también tienen braille. La idea es que experimenten a través de esa memoria sensorial, tocando corcho, vid, oliendo cítricos, frutas de hueso, que tengan una experiencia completa de lo que significa una cata dun Rías Baixas. O sábado 7 de novembro reeditarase un dos clásicos da ruta. O Bus do Viño volverá a poñerse en marcha para realizar 2 percorridos que levarán os visitantes por 4 adegas de Cambados, Casa da Barca e Martín Codax 1 e Condes de Albarei e Don Olegario o segundo. Pro propio Día do Enoturismo, o domingo, resérvase a outra cita tradicional, a cuarta cata amateur no Salón de Congresos Peña, como director de ceremonias o sumiller Nacho Costoya. Podrán degustar de 5 y catar 5 vinos Rías Baixas y 3 de ellos a ciegas. También estará impartido por el conocido sumiller Nacho Costoya, que les dará una breve explicación de cómo se cata y para poder disfrutar de un Rías Baixas, y a continuación se celebrarán, habrá una serie de sorteos y premios para los ganadores de este concurso. O mércores 11 de novembro terá lugar a última das actividades do programa, desta volta dirixida a un público de perfil máis profesional. Será unha masterclass sobre enoturismo e redes sociais que se impartirá no Museo do Viño. El ponente será Carmen Fernández, jefa de prensa del Clúster de Turismo de Galicia y efectivamente gran conocedora del sector enoturístico de la zona. Esta actividad de formación será gratuita, se celebrará aquí en el Museo del Vino de Cambados para un aforo entre 40 y 50 personas y es gratuito. Dende a Ruta do Viño aseguran que levan xa semanas recibindo chamadas de xente interesada en participar en todas estas actividades, unha mostra do tirón que está a telo no turismo.
De feito, só o ano pasado a ruta en Rías Baixas recibiu máis de 70.000 visitantes e o interese dos turistas que pasan por Cambados nesta oferta vinícola tamén vai en aumento. No 2014 tivemos en torno a máis de 70.000 visitantes a todas as bodegas pertencentes á Ruta do Viño e en concreto o que é en Cambados, na oficina de turismo, no mes de agosto recibimos a 14.000 turistas preguntando e solicitando información sobre a potencialidade e preguntando sobre os produtos que se poden visitar e sobre moita información tamén sobre as adegas da nosa comarca. Dende a ruta lembran que para participar en calquera das actividades programadas, a excepción do taller de memoria sensorial, deben poñerse en contacto con eles por vía telefónica ou a través de correo electrónico. Todos os datos poderán atópalos na súa páxina web. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xiestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle a Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. A Asamblea Xeral da Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas vende renovar os seus cargos directivos. Amancio Moyano, presidente da denominación de orixe Toro, continuará fronte da entidade os próximos 4 anos. Tamén seguirá como secretario xeral o xerente da DO Rías Baixas, Ramón Huidobro. A cita colleu a maiores a elección da xunta directiva que comporán 12 consellos reguladores, entre eles o de Rías Baixas. Galicia xunto con La Rioja son as dúas zonas de España escollidas para participar no proxecto europeo H2020 Wine Network, que ten como fin investigar e intercambiar coñecemento entre rexións vinícolas europeas sobre o control de enfermidades que poñen en risco a produción d'uva. Francia, Alemanha, Portugal, Croacia, Hungría, Italia e España son os países que forman parte desta iniciativa, que se iniciou en abril e se manterá ata setembro do 2017. A investigación realizarase a través da constitución dunha rede de axentes facilitadores, 10 grupos de traballo técnico rexionais e 2 de traballo científico a nivel europeo. Esta semana constituíuse o Grupo de Traballo Técnico Español, do que forman parte Galicia e La Rioja. A Consellería do Medio Rural, a través do INGACAL, está presente como socio e coordinador neste grupo, no que tamén interveñen outras entidades e empresas galegas como a Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, a Estación Fitopatolóxica do Areiro ou as cooperativas de Rías Baixas, Vitivinícola Rousana e Martín Codax. O Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral da Xunta, en colaboración co Ministerio de Agricultura e o Concello de Ribadumia, impartirán o próximo 11 de novembro un taller de prevención de riscos laborais en explotacións vitivinícolas. O curso terá lugar no Centro Social de Barrantes entre as 10 da mañá e as 2 da tarde. A asistencia é gratuita. Os interesados deben anotarse nas oficinas do Concello de Ribadumia en horario de 8 da mañá a 3 da tarde. O albariño Burgans da Adegas Martín Codax vende ser incluído na lista dos Best Buy 2015, editada pola revista estadounidense The Wine Enthusiast. Este ranking, que realiza con carácter anual, recolle un cento de viños de todo o mundo, seleccionados polos críticos da publicación de entre máis de 19.500 referencias dos 5 continentes. Nesta última edición, só 6 viños españois se colaron na lista, entre eles Burgans. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas,
¿Comprendes? Cultivos Sin, con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.